Existen dúas zonas temperadas, unha no hemisferio norte e outra no hemisferio sur. Atópanse situadas entre os trópicos e os círculos polares. A estas zonas os raios do sol chegan máis inclinados, polo que as súas temperaturas son moderadas, é dicir, ni moi calurosas ni moi frías. A temperatura vai diminuindo a medida que nos afastamos do ecuador e nos achegamos aos círculos polares. Nas paisaxes temperadas atopamos a paisaxe de clima mediterráneo, a paisaxe de clima oceánico e a paisaxe de clima continental. Na zona temperada distinguimos catro estacións: primavera, verán, outono e inverno. A paisaxe mediterránea distribúese fundamentalmente polas beiras do mar Mediterráneo. Neste clima, as temperaturas son altas no verán e suaves no inverno. As precipitacións son escasas e prodúcense sobre todo en primavera e outono. Nos meses de verán apenas chove. Nesta zona climática predomina o bosque mediterráneo, formado por aciñeiras e sobreiras. Tamén hai matogueiras, como a xara e o romeu. As árbores adáptanse á secura e por iso presentan follas pequenas e perennes. A paisaxe oceánica atopámola principalmente nas zonas costeiras occidentais dos continentes. Caracterízase por ter precipitacións abundantes durante todo o ano. As temperaturas son suaves, é dicir, nin moi baixas no inverno nin moi altas no verán. A vexetación é variada, con prados, bosques de árbores de folla caduca, como poden ser as faias, carballos ou castiñeiros. Tamén hai multitude de especies arbustivas, entre as que podemos destacar os toxos, as xestas ou as carqueixas. A paisaxe de clima continental atópase no interior dos grandes continentes, en zonas afastadas da influencia marítima. Nas zonas de clima continental, os invernos son fríos e longos, e os veráns cálidos. Chove sobre todo no verán, e en inverno faino en forma de neve. Nas zonas máis frías, a vexetación está formada por árbores de folla perenne. É o que se chama bosque boreal ou taiga, no que abundan os abetos e piñeiros. Nas zonas máis cálidas hai pradarías, que son extensas chairas de herba para pasto ou para o cultivo de cereais. Nas zonas máis cálidas e secas predomina a estepa, na que encontramos herbas e arbustos adaptados á escaseza de auga.